Unha muller quedou ferida despois de caer dunha altura duns 15 metros cando practicaba escalada. Sucedeu no monte da Picoña, en Ponteareas. As medidas de seguridade puideron salvarlle a vida, pero aínda así sufriu contusións nas costas, brazos e pernas, a máis de non poder respirar con normalidade. Precisou ser evacuada polos bombeiros nunha zona de difícil acceso. Eran desde a carretera que é onde chegan os vehículos, sobre uns 100 metros, máis menos, todo por un sendeiro, e nada, hai que utilizar unha camilla, neste caso unha camilla nido, que temos os bombeiros, para poder trasladala segura desde onde está hasta onde está a ambulancia. Boas tardes, venres 21 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. Houbo un accidente mortal de tráfico esta mañá na estrada que comunica Lugo e Ourense. Foi en Orbazai, moi preto xa da cidade da Muralla. O turismo en que viaxaba o falecido bateu primeiro lateralmente contra un camión e logo de fronte contra outro coche. O home faleceu no acto. Dúas mulleres quedaron feridas, unha delas grave. Case á vez que se producía este accidente prendía lume nunha casa en Allariz. Os danos son cuantiosos, pero polo menos non houbo feridos. Foi en Celeiros, na parroquia de San Vitoiro da Mezquita. Acudiron Protección Civil de Allariz, a Garda Civil e os bombeiros de Xinzo de Limia. Colapsó el tejado y está empezando y parte de la primera planta también. Arrancó la habitación donde había una chimenea. Puede que empezara por ahí o por algún, pero con mucha carga en el incendio y por eso se externalizó tamén. Vexan agora a seguinte imaxe. Son as cámaras de seguridade dun edificio da rúa Pascual Veiga, en pleno centro de Lugo, xusto a carón do Parque Rosalía de Castro. Esas tres mulleres que entran con toda tranquilidade non son veciñas, son ladroas que van a acceder a algunha das vivendas. Cando marchan, aí o teñen, asegúranse ben de taparse diante das cámaras e de marchar con rapidez. A súa actividade delituosa causou alarma na zona. Calcúlase que en total puideron roubar 15.000 euros entre xoias e cartos. Iban perfectamente vestidas, modernas, non as distinguirías de unhas chavalas que están estudiando na universidade. O autor confeso do crime machista ocorrido no ano 2023 en Baiona aceptou un acordo que o condena a 25 anos de prisión polo asasinato da súa exmuller e o dano aos seus fillos. Perde a patria potestade dos menores e non poderá volver a Baiona en 30 anos. Evita así o xuízo conxurado popular en que a Fiscalía pedía penas de ata 33 anos de cárcere. Un home faleceu e dúas mulleres resultaron feridas, unha delas grave, nun accidente de tráfico ocorrido esta mañá nun dos accesos á cidade de Lugo, na zona de Orbazai. O turismo no que viaxaba o falecido bateu primeiro lateralmente contra un camión e logo frontalmente contra outro coche. O home falecía no acto. Pasaban uns minutos das 8 da mañá cando se recibe o aviso no 112. Os que o viron alertaban xa da súa gravidade. Unha persoa atrapada e 3 coches implicados. Chegou unha clienta sobre as 8 da mañá moi temblorosa porque dicía que había unha persona atrapada, que era un accidente moi grave aí, e ao poquinho xa chegou outro cliente dicindo que parecía que había un fallecido. Segundo informou Tráfico, o coche do falecido primeiro raspou contra un camión e logo bateu frontalmente contra un coche. O conductor faleceu no acto e a súa acompañante resultaba ferida grave. Tamén resultaba ferida, aínda que leve, a moza do coche contra o que bateu. E o conductor do camión resultaba ileso. O despiste sainos na carretera é o que pasa. Nada que pises o lado contrario, que hai moita xente que vai moito polo medio. O accidente provocou longas retencións de tráfico. A esa hora moitos ían aos seus postos de traballo e houbo que buscar vías alternativas. Porque, ya digo, estaba cortado en ambas direcciones, tanto dirección Lugo-Orense como Orense-Lugo, y bueno, nos mandaron dar la vuelta por aquí, por la parte de atrás, pero bueno, tamén estaba cortado por aquí. Al final sí que llegamos un pouco tarde. O accidente foi nun tramo de curvas onde xa houbo outros accidentes.
Una zona peligrosa porque es una curva con bajada y cuando está helada y está bacheada, ahora está asfaltaron, pero bueno, baches aún hay, cuando está helada sí que tiene habido ya accidente, non é o primeiro. É unha carretera que ten moito tránsito e aí a verdade é que os coches moitas veces van con exceso de velocidade. Hoxe a mí coincidiu tamén como xeou algo e choveu e tal, estaría a carretera tamén peligrosa seguramente. Ata o lugar desprazáronse varias patrullas de tráfico, os bombeiros e emerxencias sanitarias. Con este accidente de Lugo xa son dúas as vítimas mortais nas estradas galegas nas últimas horas. A tarde pasada faleceu o condutor desta moto nun accidente acontecido en Moaña. Un mozo de 28 anos moi coñecido na zona. Acabou debaixo dunha furgoneta e malia que o liberaron, non puideron salvarlle a vida. Arde unha casa en Celeiros, no concello de Allariz. É un inmoble antigo restaurado. No momento en que comezaron as lapas, non había ninguén dentro, si estaban os dous cans da familia que conseguiron ser rescatados sen danos. Sospeitan que o lume comezou na cheminea. Pasadas as 8 da mañá, as lapas que saían desta casa de Celeiros alertaron os veciños, que foron os que chamaron os servizos de emerxencia. Xa estaba moi avanzado o lume, sí, moi avanzado. Moitas lapas? Moitas lapas, sí. Deu empezar por donde a cheminea, pero bueno, xa caían trozos de vivienda, xa... Moi mal, moi mal. Eu entereime que vin un fumo desde ali, desde arriba. Xa vin aí lume, pero primeiro non pensei que era unha casa, porque pensei que era aí por detrás. Dixen, o mira, están queimando algunha maleza. Chamar ao 112 é o único que se podía facer. Da maneira que estaba ardendo o tellado, eu non me meto aí a perder a vida por nada, aparte que estaba todo cerrado. Nun principio pensaron que podía haber alguén dentro, pero a familia propietaria da casa saíra había pouco traballar. Si estaban os dous cans que puideron ser rescatados sen danos. Axiña chegaron Protección Civil de Allariz e os bombeiros da Limia para tallar o lume. El incendio estaba totalmente desarrollado y externalizado hacia afuera. Hicimos un ataque por interior y exterior, bajamos la intensidad de llama y ahora mismo se está procediendo a apagar los interiores y remover las brasas para que baje el humo y acabemos de rematar el incendio. O incendio espallouse con voracidade pola combustión da madeira. Sospeitan que puido iniciarse na cheminea. Colapsó el tejado y está empezando y parte de la primera planta también. Arrancó la habitación donde había una chimenea. Puede que empezara por ahí o por algún, pero con mucha carga en el incendio y por eso se externalizó tamén. Restaurarán esta casa tradicional hai 12 anos, que consta de varios inmobles. Ardeu unha mitada de vivienda, sí. Porque está dividida en dúas construccións? Dúas ou tres, ten dúas ou tres fases. E ardeu unha. Polo menos non se espallou. Exactamente. Ainda lle acudiron a tempo. O lume está controlado, pero a Restor e os bombeiros seguen traballando arreo para refrescar, remover cascallos e apagar brasas para evitar que haxa reproducións. Este é o estado en que quedou a vivenda de Xosé María e a súa familia no lugar de Cacabelos, en Cambados. A muller e unha das fillas dormían cando un veciño alertou onte pola mañá de que as lapas devoraban o tellado. Estaba a muller a mala meniña na cama a dormir, que as despertaron. E cando chegin eu, que non se enteraban. Chamou un amigo veciño, chegin aquí correndo, despertaron a rapaz, salimos xa todos para fora, pero xa non houve solución. Xa o fuego estaba a mi madriña, non fun capaz de facer nada. Tuveron que vir os bomberos, xa se ardeu todo. Creen que a orixe do lume puido estar na cheminea da cociña de leña. Desconfío que foi coa cheminea da cociña de ferro, que se pon o tubo rojo vivo, e no fallado había moitas trapalladas, como hai en todos os fallados, e seguramente plantou en algún libro que había, cousas de plástico, rollos que hai no fallado, e seguramente foi por aí. A vivenda quedou inhabitable, polo que o matrimonio e as dúas fillas tiveron que mudarse á casa dun familiar. Xosé María agradece a axuda que lle están prestando os veciños para retirar os cascallos e cubrir o tellado, e evitar así que a chuvia acabe estragando por completo a vivenda. Sí, os veciños sí, viñeron, colaboraron para descombrar, axudarme, estánme axudando. O que teño aquí agora mesmo é en plan de axuda. Estánme axudando sin cobrar unha chica, a ver se o tapamos daquela maneira, porque isto é un escachufeiro. Estámoslo tapando para que non venga a chover para pasado mañán, non arrebente xa todo, se afagou todo, que temos aí, o que quedou, encharcouse todo de agua, mollouse todo, cheira que a pé está queimado todo, o que non se queimou está todo mollado, todo unha podredumbre, todo. O futuro presentase incerto para a familia. Carecían de seguro e non teñen recursos para afrontar a reconstrucción da casa. Eu agora non sei onde lle dar. Estou na calle por completo, sin nada. Con dúas rapazas pequenas non teño cartos para arreglar a casa, estou sin nada. Non sei como vou a facer, se me axudarán ou non sei, de momento.
calcula que só refacer o tellado pode custar uns 20.000 euros. Continúa a busca das dúas mulleres desaparecidas en Lalín e Avión. A lalinense Clotilde Teixeira, de 53 anos, falta da súa casa da Rúa Areal dende o pasado luns. Equipos de emerxencia, Garda Civil, voluntarios e veciños participan intensamente na súa busca, sen que polo momento haxa resultados. Hoxe buscan na zona de Filgueira, dende Bergazos ata Donsión, logo de que onte varias testemunhas e cámaras de vixilancia viran pasar polo lugar. Tamén no concello ourensán de Avión se afanan en buscar a Manuela Conde, de 73 anos e desaparecida o domingo pasado do lugar de Rubillón. Dende entón non houbo rastro dela nin ningunha pista. Unhas 50 persoas facían esta mañá unha batida centrada nos concellos limítrofes para intentar dar co seu paradoiro. Hoxe chamou a atención porque hai moito despliegue, pero bueno, normalmente aquí cando hai os problemas suelen ser os sábados, a noite do viernes co sábado. Hai peleas, hai xente que se está drogando, xente que se mete nos portales e amenaza a xente. Eu digo o que pasa, o que vexo eu desde aquí, pero despois o que pasa aí dentro non sei o que hai. Me siento acosada, me siento maltratada porque nosotros solamente trabajamos, nos toca lidiar con gente bebida, porque es lo que tenemos en un local de hostelería, ¿sí me entiende? Gente que viene buena, gente que viene regular, yo la gente mala no la dejo entrar. Hai alarma entre os veciños da contorna do Parque Rosalía de Castro de Lugo polos roubos en varios pisos a plena luz do día. Levaron xoias e diñeiro por valor de máis de 15.000 euros. A policía intenta identificar 3 mulleres sospeitosas que foron captadas polas cámaras de vigilancia dun portal. Os roubos producíronse esta semana en varias vivendas deste céntrico barrio lucense de Recatelo, xunto ao Parque Rosalía de Castro. O martes e o mércores asaltaron 3 pisos en 2 portales diferentes, de veciños de toda a vida, xente moi boa e moi conocida, e levaron un susto que imagínate. As sospeitosas son 3 mulleres estranxeiras captadas polas cámaras de vigilancia dun dos portais. Entran levando bolsos grandes e saen 40 minutos máis tarde. Pasáronse para que estivéramos todos alertas no grupo da asociación e os que non son da asociación, puidéronse gravar entrando esas señoras, 3 señoras, e bastante rato máis tarde saindo, claro. Sí. Eso foi nun dos portais que asaltaron con fuerza 2 pisos. Iban perfectamente vestidas, modernas, non as distinguirías de unhas chavalas que están estudiando na universidade. Viranas nos días anteriores percorrendo a zona. As presuntas ladroas verificaron que os propietarios estaban fora da casa, forzaron as fechaduras e accederon aos pisos buscando diñeiro e xoias. Diñeiro efectivo, xoias, esas cousiñas de valor que todos temos na casa, sentimentales tamén, que mellor é o que máis daño hace, non? E a falta a túa intimidade. No tranquilo barrio de Recatelo, este roubos en domicilios a plena luz do día causan alarma e incredulidade. Os veciños pedirán á subdelegada do Goberno máis efectivos policiais. Temos moi boa relación coa municipal e a nacional. Nos constanos, temos un feedback estupendo, pero constanos que non dan chegado a todo. Nos queremos moitos máis efectivos para os corpos de seguridade de Lugo. A policía investiga 3 denuncias por este roubo. O método empregado apunta a bandas itinerantes que actúan por todo o territorio nacional. Condenado a 25 anos de prisión o autor do crime machista de Baiona do ano 2023. O acusado aceptou a pena e recoñeceu a autoría do asasinato da súa exmuller en presenza dos seus fillos menores. A sentenza é firme e a conformidade acadada entre as partes evita o xuízo con xurado popular que estaba previsto para o próximo luns. A sección quinta da Audiencia de Pontevedra con sede en Vigo condenou a 25 anos de prisión o acusado polo crime machista de Baiona. A sentenza é firme tras manifestar as partes que non teñen intención de recorrela. Na vista celebrada esta mañá, o condenado recoñeceu que matou a súa exmuller en presenza dos seus fillos menores de idade en febreiro de 2023 e aceptou unha reducción en 8 anos da pena que inicialmente solicitaba a Fiscalía polos delitos de asasinato e lesións psíquicas coas agravantes de xénero e parentesco. A conformidade entre as partes frea a celebración do xuízo con xurado popular previsto para o próximo 24 de novembro,
evitando así o impacto que unha causa tan mediática puidera ter sobre os fillos da parella. A sentenza chega no segundo intento de conformidade, xa que no primeiro o acusado non aceptara o acordo e mesmo renunciara ao seu abogado. Ademais das penas de prisión, a sentenza condena a Ángel Rodríguez a indemnizar con máis de 500.000 euros aos seus fillos e os irmáns da falecida. Inclúe a perda da patria potestade e as prohibicións de comunicarse ou achegarse aos menores e de residir durante 30 anos na localidade de Baiona, onde Beatriz Lijó morreu asasinada como a consecuencia das feridas que recibiu cun coitelo e cunha machada. Ángel Rodríguez atacouna movido polos sentimentos de odio e superioridade, aproveitando o descoido da falecida mentres lle entregaba aos seus fillos as portas do seu fogar. Continúan as investigacións para aclarar as circunstancias da morte das dúas mulleres, unha nai e a súa filla, na súa casa de Abegondo. A Garda Civil agarda o resultado das autopsias despois de que non apreciara sinais de violencia na casa familiar. Os axentes atoparon o corpo da filla xa sen vida, mentres que a nai de 87 anos faleceu posteriormente, xa no hospital. Esta madrugada, a operación policial contra o tráfico de estupefacientes que rematou con 100 persoas identificadas en Santiago. A redada desenvolveuse en 2 locais de ocio nocturno da parte nova da cidade. Hai 2 persoas detidas. Neste local de ocio nocturno, situado nunhas galerías da zona nova de Santiago, comezaba a operación policial contra o tráfico de estupefacientes. Eran alrededor das 7 da mañá e a policía detiña 2 mozos de 18 e 30 anos que se atopan en situación irregular en España. Ás 8 da mañá, os axentes entraban neste outro pub na rúa Fernando III Santo, moi preto da estación intermodal. Eu veño da estación polas mañáns e xa non podía subir porque estaba todo cheo de policías ocupando toda a carretera, Policía Nacional. Tiven que cruzar e había como 5 furgóns, 3 ou 4 coches da local, pero estaba todo cheo de policías. Chegaban os coches aquí arriba, pero estaba o que era o bar de abaixo todo cheo de... como escoltando e prohibindo o paso do local. 6 furgones de la Policía Nacional, 3 coches de la Policía Municipal y no sé si han hecho alguna redada para buscar drogas o lo que sea. Creo que han detenido a 2 personas de otro local. Na redada, os axentes identificaron un 100 de persoas, incautaron drogas e armas brancas aos clientes que estaban nese momento nos establecementos. Avisaron que había redada en TNT, yo dije que vengan aquí no pasa nada porque el que no debe nada, nada teme. O sea, TNT es el otro local, ¿no? Que es de un amigo. Entonces la verdad que cuando caen aquí como a las 8, llegaron aquí también, redada, pero con mucha educación, muy respetuosos, todo eso, ¿ya? Y pues yo creo que ellos hacen eso es por culpa de los vecinos que nos tienen acosados. Nosotros no somos delincuentes, yo vendo un café, un agua, una copa. Nosotros lo que queremos es tener una vida normal en la calle, o sea, si yo no tengo nada en contra del bar, ni la gente del bar, pero este local aquí acarrea muchos problemas y es lo que pasa todos los sábados, todos los domingos. Yo tengo que abrir el negocio más tarde, vas con tu hijo y tienes de repente un altercado que 2 personas se están pegando. Hoxe chamou a atención porque hai moito despliegue, pero bueno, normalmente aquí cando hai os problemas solen ser os sábados, a noite do viernes por sábado. Hai peleas, hai xente que se está drogando, xente que se mete nos portales e amenaza a xente. Un poquito cansados, no sabemos qué hacer y el ayuntamiento no está tomando riendas en el asunto. Por lo visto, pues es un tema que no les interesa. Llevamos 8 años con el tema y bueno, pues ya miedo, tenemos hijos, tenemos familia y no queremos este escenario. Lembrarán que hai un par de días lles contamos que prenderan 2 persoas máis en relación coa operación Saona, unha na Pobra e outra en Ribeira, pois ben, os 2 quedaron en liberdade con cargos tras pasaren a disposición xudicial. Retiráronlle os pasaportes e deben comparecer no xulgado unha vez á semana. Impútanlles delictos contra a saúde pública, pertenza a organización criminal e branqueo de capitais. Este é o vídeo policial dos 40 kilos de cocaína intervidos esta semana no Porto de Marín. Estaban escondidos no equipo de refrixeración dun contedor procedente do Perú. A investigación desenvolverá a Axencia Tributaria e a Garda Civil e continúa aberta. Houbo un accidente nunha práctica de escalada a tarde pasada en Ponteareas, nun lugar habitual de adestramento para o que xa hai que ter certa destreza e experiencia, Carlos. Este é o lugar do accidente, unha zona coñecida como a Picoña, un área de escalada de categoría 6 a 8, isto significa
que ten un nivel medio alto. Aquí practican escaladores con certa experiencia. A muller caeu cando estaba gabeando por esta vía que teño ás miñas costas, que ten uns 13 metros de altura. Contaron os seus compañeiros que caeu cando estaba na parte máis alta. A muller duns 50 anos caeu a Tochán. Cando chegaron os servizos de emerxencia estaba consciente pero con dores e dificultades para respirar. É unha deportista con experiencia e polo que se sabe levaba o equipamento de seguridade axeitado. Sí, bueno, ela iba coa equipación que utilizan pois para facer escalada e nada, iba con arnés, casco e todo. Bueno, cando chegamos nós xa estaban os sanitarios valorando e estabilizando e todo. Os sanitarios tiveron que chamar os bombeiros porque ao lugar do accidente non podía chegar a ambulancia. Houbo que trasladar a escaladora por este carreiro, uns 100 metros. Si é facer unha maniobra que chamase a maniobra do puente e movela todos a vez. Manda o que está na cabeza da vítima, ele é o que inicia a maniobra. Temos que ter cuidado de movela todos a vez para non agravar as lesións que ten a vítima. A zona da Picoña é un lugar habitual de escalada. Esta mañá estaban practicando ali estes dous deportistas. Hai paredes de ata 15 metros de altura e con máis de 90 graus de inclinación. É un sector relativamente novo, dentro do que aquí en Galicia, como podía ser o Galiñeiro, Faro de Budiño, e unha zona de escalada de un pouco xa de dificultade, digamos, onde a xente que suele vir ou xa ten un pouco de experiencia ou xa ten unha condición física máis apta para ese tipo de escalada. E nada, a zona, sabes que o entorno é espectacular, aquí de mañán aí tes unhas vistas de Pontareas increíbles. A muller ferida segue no hospital. A información que temos a esta hora é que continúa ingresada na UCI. Xa pasamos o Ecuador do outono e aínda así as velutinas seguen facendo das súas. Parece que xa non lles molesta nin a chuvia nin o frío. A última vítima, un madeireiro de Barro que estaba a traballar nun monte de Campañó. Era un niño grande, pero cando viu xa tiña un enxame en riba del, como a quen di. Foi un bo susto porque o home é alérxico. Era moi grande, tiña moita actividade. E na tería moitas obreras tamén, porque todo aquilo reina sería demasiado. E caiu ao suelo, o árbol caiu abaixo, e foron ao madeirero e picaron no tres. Tamén a anécdota de que matou un coello ali ao lado nunha casa. Este ano a ameaza das velutinas non desapareceu coa chegada do frío. Parece que son as grandes beneficiadas do cambio climático. Está indo máis alá porque se está adaptando ao tempo. Estes días chove bastante, pero tuvemos un mes de outubro de moitísimo calor. As velutinas aí siguen aguantando. Certo que a actividade menor, como neste de Barro desta mesma mañá ou tamén no caso de Campañó. Este de Campañó que quitamos xa estaba prácticamente todas as zonas onde van as larvas, estaba todo morto, non había nada máis que as velutinas vivas, que unhas serán reinas novas e outras acabarán morrendo. Neste momento xa están casi solo reinas, en calquera niño están solo reinas. Matamos un alero dunha casa outro día, había 10 solas, eran 10 reinas porque admirei. É importante sacar os niños, acabar coas raíñas que buscan a cubillo para pasar o inverno quente. Hasta aquí matabas a velutinas, pero ahora matas reinas. E de cada reina sale un niño. E de cada niño salen 50 reinas aproximadamente. Hai que quitalos de noite, porque de noite está toda a familia dentro. Van a estar hibernando, despois van a facer un pequeno nido primario, que se chama, que eses son os que normalmente suelen facer na terra, en bloques, en sitios seguros. O ano que ven toca adiantarse coas trampas, xa dende finais de xaneiro para evitar desgustos. Galicia ten a maior taxa de falecementos por picaduras de velutina de España e do mundo. Outubro foi un mes negro. En só 2 semanas morreron 3 homes polo ataque dun enxame. En máis dun caso estaban agochadas no chan. Xa de temperaturas que deixou o anticiclón, a cota de neve descendeu e mesmo recibimos xa as primeiras folerpas desta tempada en cotas superiores aos 800 metros, como hai no Cebreiro, Xoel. Primeiras folerpas, Raúl, que deixan unhas imaxes se cadra máis propias dos meses de inverno aquí no Cebreiro, onde prácticamente durante toda a mañá non pasamos dos 5 graus en positivo, mañá que a sensación térmica é notablemente inferior, sobre todo polo efecto que está tendo o vento. O frío e a neve están sendo hoxe os protagonistas aquí na montaña de Lugo. A cota de neve, como dicía, situase alrededor dos 800 metros, pero o frío non nos está acompañando só aquí na montaña, senón tamén en gran parte da nosa comunidade de
feito, a temperatura mínima, o valor extremo de hoxe rexistrouse no concello Ourensán da Veiga, que chegou aos 5,9 graus negativos. Pola contra, noutros puntos como a Coruña ou na Mariña Lucense espertaban hoxe por riba dos 10 graus. De feito, na cidade de Pontevedra acadouse hoxe a temperatura máxima con unha temperatura de 14 graus. Hoxe é probablemente o día máis duro deste breve pero frío episodio invernal. A partir deste fin de semana volven as choivas e as temperaturas máis propias desta estación do outono, así que xa saben, dense presa se queren gozar de paisaxes como estas daqui do Cebreiro, que ten por outro lado tamén encantados aos peregrinos. Otra visión diferente del camino, ¿no? Lluvia, sol, viento y ahora nieve. Frío, vai ser lindo, maravilhoso. It's really beautiful, yeah. Es una ventaja venir en esta época. Sé que es frío, pero es muy lindo. A Marea Vermella obriga a pechar o marisqueo en toda a ría de Pontevedra a un mes do Nadal. A noticia caeu como un xerro de agua fría entre as mariscadoras de a pé, obrigadas a renunciar ao traballo xusto cando máis lles renta. Iria. Pois sí, as mariscadoras están moi preocupadas porque este peche cautelar chega xusto cando comezaban a subir os prezos pola campaña do Nadal. Hoxe aproveitan para mover a semente dun banco a outro, xa que está prohibido mariscar en toda a ría de Pontevedra. Segundo informa o Intecmar, a biotoxina que ten paralizados os polígonos mexilloneiros entrou no fondo desta ría e afecta tamén as ameixas e os berberechos. De feito, as capturas realizadas o mércores por estas mariscadoras xa tiveron que ser devoltas ao mar. A Marea Vermella esténdese pola ría de Pontevedra e con ela a prohibición de mariscar en todos os bancos. A toxina lipofílica, que xa tiña pechadas as bateas de mexillón, afecta agora tamén a ameixas e berberechos. Sabíamos que estaba por aí cerca a toxina, pero como había algo de vento de norte, contábamos que tiñamos a esperanza de que non nos afectase. Pero bueno, al final sí, cerrouse. Toda a vida hubo unha ou dúas toxinas no ano, é verdad, unha en otoño e outra en primavera, de durar a mellor, sí, 15, 20 días, pero é que agora unha estuvémosla en agosto, outra en setembro, agora outra. Os mariscadores están afeitos aos episodios de toxina, pero esta chega no peor momento, xa que as cotizacións comezaban a subir polo Nadal. Esta semana los precios que había en la lonja fueron bastante buenos y nos encontramos con esto que pues que es un palo más. Otro más a lo que llevamos estos 2 años. Cerca de las Navidades es más difícil, entonces claro, es una época como un poquito más complicada para nosotros porque siempre hay algo más de demanda y es una época donde podemos sacar un poquito más, entonces... Agora toca agardar a que abran e devolver ao mar as capturas que fixeron o mércores. Todo o mar devolve no todo e vai todo para o mar e non cobramos o día. E fomos traballar 4 horas porque ahora mesmo fan falta as 4 horas de marea hasta que te bota o mar para coller a cota. A falta de poder mariscar, dedícanse a mover a cría entre os bancos, pero o que ven na semente tampouco alimenta esperanzas de futuro. Nos estamos encontrando es que hai moi poca semilla. Desde el 2023 que murió prácticamente todo, pues quedó esto bastante tocado y tenemos un futuro bastante complicado. Isto é un oficio que pode quedar de nais pa fillos, de abuelas de generacións. E ahora mesmo a generación que ven non pode traballar aquí porque non mantén unha familia. Agardan que polo menos o peche por toxina non se prolongue moito no tempo e que poidan recuperar en decembro algo de ilusión e de cartos facendo unha boa campaña de Nadal. Coñecemos a súa historia a través das redes sociais, a historia de 2 irmás que apostaron polo rural e o traballo na explotación gandeira familiar. Con 25 e 32 anos son a terceira xeración dun sector que, lonxe de deixalo morrer, queren visibilizalo e poñelo en valor. Unha historia que lles adiantamos agora e que poderán ver completa no programa Labranza que se emite os sábados ás 10:15 da mañá. Hoxe son elas as que lles achegan aos escolares o mundo da gandería Castelo, na Pastoriza, o seu mundo, o dos seus pais, o que mamaron desde pequeniñas. Por desgracia, o mundo rural cada vez está morrendo un pouquiño máis. Eu casi tuve en claro desde moi pequeniña, porque ao final quería hasta aquí, tamén depende un pouco como che queiran amosar teus pais o traballo, pero neste caso sempre nos o amosaron con moito amor, paixón e con moito orgullo. Entonces nós desde moi pequeniñas andábamos aquí axudándoles e a verdade non foi, para mí non foi unha decisión difícil de tomar e
eu estou orgullosa do que traballo e creo que o máis satisfactorio que podes ter na tua vida é traballar en algo que che gusta. E é precisamente esa fachenda do rural e do traballo que fan o que as levou a abrir unha ventana ás redes sociais onde dan a coñecer o seu día a día. Tamén a abrir as portas da súa granxa tanto a nenos como a adultos. Creo que é moi importante amosarlle a xente nova como é a nosa maneira de traballar, porque unha cousa é, claro, nós queixámonos que non hai relevo, pero tampouco facemos para que a xente nova conozca como é a nosa maneira de vivir e de traballar. Entonces, creo que é unha oportunidade moi boa de abrir as portas a xente, tanto nenos como adultos, que descoñezan un pouco o noso sistema. Entonces, demos o paso para abrir as portas e de momento estamos contentos e espero que siga sendo así. A mí me parece moi divertido, porque podes ter moitos animales e gustan os animales. Aprender de las vacas. Me gusta porque puedes tener animales. Vacas. Las acaricié, mola mucho. Se cadra gusta tanto que quen sabe se a visita xa espertou algunha que outra vocación temperá. A pouco máis dun mes pro Nadal non sorprende que os escaparates e as tendas presuman xa dos seus produtos destas datas. As cestas de Nadal son todo un clásico que cada vez máis renovadas non falla por estas datas. A maioría das tendas xa están cheas de encargas. É un clásico, case como ao turrón. Polo Nadal, as cestas son un agasallo deses que non fallan. E que non pode fallar nunha cesta de Nadal? Esta clásica de Nadal normalmente leva cava, leva turrón, leva conservas, leva un pouco aceite, leva miel, leva algo de chocolate, en general como queira a xente, pero eso sería unha cesta clásica. Sí, porque cada vez son máis alternativas e personalizadas, tanto en produtos como en prezos. Estou poñendo un pouco de embutido, un viño, un vinagre de Jerez moi bo, un aceite moi bo tamén de oliva virgen extra. A xente me pide, dice, mira, non me pongas cosas que tomemos a diario, ponme cosas que quero que la gente pruebe, cosas diferentes a lo habitual. A mi madre, pues por Navidad, en vez de llevarle otra cosa, le quiero llevar una cesta. Eso tengo varios. Incluso tengo, es una cosa peculiar, pero gente que se hace las cestas para ellos mismos. Para sus hijos. Tengo un presupuesto de 40 euros, tengo un presupuesto de, ya te digo, pueden ser infinitos, porque ya te digo, la semana pasada hice una, era algo más de 800, non me acuerdo que era, pero eran 800 y pico de euros la cesta esa. Ahora a xente adaptase máis a menos e máis, quero dicir, menos trapalladiña, pero que sea de calidade. Hai de todo e para todos. Produtos do país, de fora, envoltorios clásicos, ilustrados. Hai, en definitiva, un universo propio arredor das cestas de Nadal, porque a data se aproxima e as encargas non son poucas. Ahora mesmo xa hai moitos encargas, moitísimas. Moitísimas ganas tamén de non perder unha tradición cada vez máis elaborada. Unha proposta gastronómica para fin de semana, o concurso de tapas de Lugo, un dos máis veteranos en todo o ámbito estatal que chega a súa 20ª edición. No que é o certame gastronómico máis importante da cidade, participan máis de 40 locais hostaleiros, cada cal cunha proposta máis orixinal. Unha falsa ostra de pescada con aire de carabineiro, esferificacións de allo negro e ovos de troita, un anaco de empanada con atún vermello e caramelo con millo frito ou unha costeleta en 4 texturas con carne curada de vaca robia galega son só algunhas das 42 propostas que se poden degustar no concurso de tapas de Lugo. Ca parte do centro, a parte do lomo, fixemos un tartar, cos osos fixemos unha demi-glace, que é un fondo de carne moi denso, para poder aderezalo o tartar. Despois, ca grasa exterior do lomo de rubia, o que fixemos en envasala ao vacío e cociñarla durante 16 horas para romper as fibras, que quede como un aceite, que aí onde está toda a potencia de sabor. O importe medio de cada tapa é de 4 euros, polo que os clientes teñen así acceso á alta cociña a prezos populares. É o caso do brioche con carne de faceira elaborado na terraza do histórico hotel Méndez Núñez. Es un pan brioche relleno de carrilleras con una mayonesa de trufa y unos encurtidos. Es muy sencillo de preparar, es una carrillera estofada metida dentro del pan. El pan brioche tiene un alto porcentaje de mantequilla.
Entonces la carrillera es una carne muy fácil de comer, con la mayonesa que le da un toque realmente excelente, que es lo que dice todo el mundo, sobre todo la mayonesa, y unos encurtidos para rematarle, darle un poquito de frescor. Por si unhas tapas cumpridas non fosen dabondo, os consumidores teñen un aliciente como parte activa do concurso. Cos seus votos sairán elixidas as propostas finalistas e con cada tarxeta de votación poden optar a distintos premios. Se lle gustou moito, tache un 5, se non lle gustou nada, pois dará un, pero ten tamén esa gracia que para eles pois son xurados, son os que realmente deciden as tapas que lles gusta, e despois votan, meten a votación nunha urna, e entran en sorteos que van desde unha cea pois a un viaxe que, bueno, está bastante ben, é unha boa oferta, é un bon plan para pasar estes días por Lugo. Unha vez rematado o certame gastronómico máis importante de Lugo e un dos veteranos en todo o ámbito estatal, un xurado profesional elixirá a proposta gañadora nesta 20ª edición do concurso de tapas.